Os camaróns da ría é un marisco que podedes, despois de pasarlle unha ajuña salada, congelalos directamente en crudo. Berberechos e ameixas, moi fácil. Collemos unha bañeiriña, botamos un puñado de sal, agua, dulce, se a tendes salada directamente, pois xa salada directamente, se non facedela vos na casa, reméxese un pouquiño e berberechos para dentro, a beberen para que arríen as poucas areas que lle podan quedar dentro. Se vedes algún aberto ou que queda flotando, retirádelo. E tedelo aí a beber media hora. Unha vez que os tuvestedes a beber, os berberechos e máis as ameixas son outro dos mariscos que podedes congelar en crudo. O importante é que unha vez na bolsa, se non tendes máquina de envasar ao vacío, que lle deades así moitas voltas para que queden moi apretados e non se abran no proceso de congelación. Podedelos meter incluso despois en máis bolsas e no momento que os saquedes podedelos cociñar con normalidade como se foran frescos. Colquer tipo de peixe podemos congelar, pero hai algúns, en especial o caso dos peixes blancos como a merluza, o sarjo, a rebalisa, o congrio, o bacalao ou incluso este praiolo ou rubio que teño aquí hoxe, que leva moi ben o congelado e conserva moitísimo o seu sabor. O de congelalo lavado ou sin lavar xa queda da vosa man. Eu o que vos recomendo é que non o toredes, que o toredes despois á hora de cociñalo e que quede ben cerradiña a bolsa, aislando do aire seco do congelador. Ainda que hai moito calamar que ven de fora e que está riquísimo e ademais é un dos meus platos favoritos, na Costa Calleja nestes últimos anos tamén se están pescando moitas potas, que este cefalópodo que teño aquí ahora mismo e que están riquísimos. Suelen estar económicos e podemos aproveitar para comprar e congelalos, porque é que ademais pulpos, chopos, calamares e potas como esta ou voladoras hasta lle senta ben congelalos. Non é que podamos congelalos, é que hasta lle senta ben, porque os ablanda e ademais así podemos dispoñer deles en cualquier momento. As sentolas como esta que teño aquí, as nécoras, os bois, os lombrijantes, non se deben congelar crudos, hai que cociñalos antes. Para coselo, agua salada ou agua dulce cun puñado de sal, o das follas de loureiro é a gusto do consumidor e poñemos a sentola ou o marisco que sea boca arriba dentro da ola. Se o marisco está vivo, metémolo na agua fría. Se o marisco está morto, botámolo cando a agua estea a ferver. É xusto cando rompe a ferver cando debemos empezar a contar o tempo que debemos de esperar antes de sacalo. No caso das nécoras son uns 7 minutos. No caso das sentolas pequenas como esta de medio kilo, uns 15. Se as sentolas son máis grandes, podemos darlle hasta uns 20 ou 25 minutos en fusión do tamaño. O importante é que cando compremos a sentola, pois que estea chea e que estea fresca para o momento de cociñala. Pode estar viva ou morta, pero que estea fresca. Unha vez que a sentola ou o marisco está cocido e enfriou, collemos un pano limpo de cociña e mollámolo na agua de cocción. Collemos a sentola e boca arriba envolvémola co trapo ou ca toalla húmeda e metémola dentro da bolsa que meteremos no congelador ben cerrada con normalidade. Cando a quitemos para comer a sentola e a descongelemos, pois o trapo de cociña recuperámolo. Estes son algúns dos trucos que desde sempre me enseñou miña nai para poder conservar o peixe ou marisco cando está de temporada ou cando conseguimos compralo ao telo a un precio máis económico. En todo caso, seguramente algúns de vos teredes outros trucos que poden ser incluso millores. O tema é utilizalos e sacar o mellor proveito do mar. Desde aquí, mandarvos un bico e un abrazo enorme a todos e a todas.